pandereta na man, me peta na cabeza, tocarei esta mañá. Está haciendo, como que? Así, deixinho, así. Non, como que? Estás moi bravos, que non cantamos. Estamos aquí no Palacio Euskalduna, en Bilbao, para a estrea de As Marxes, que é unha obra para grabacións de campo electrónicas con banda sinfónica que estrea a Banda Municipal de Bilbao co seu mestre José Rafael Pascual Vilaplana. As Marxes é a confluencia entre dúas pezas fundamentais da tradición galega, que son, por un lado, as pandereteiras e, por outro, as bandas populares, que tamén teñen un peso enorme na nosa tradición. É unha especie de documental sonoro onde é como se nos metésemos nunha grabación, donde nunca hai pausas, escuitamos os clics das cintas, os ruidos dos micrófonos, escuitamos como contan un conto, como botan unhas risas, pero ese é o fío condutor. Para mí foi como facer un relato de 10 minutos, como se nos metésemos na cociña destas persoas. El que ha fet Mario és agafar aquestes gravacions i posar-les de forma crua, de forma natural, i que la banda faci un comentari a través d'elles. Crec que és una idea de combinar l'electroacústica molt original. Estiven investigando que arquivos podíamos utilizar e foi cando saiu a idea de que este ano se dedicaban as letras galegas ás cantareiras e á tradición oral, entón decidíme centrar especificamente no repertorio desas señoras que se homenaxeaban, de Adolfina e Rosa Casás, das pandereteiras de Mens, etc. Levo moito tempo investigando no mundo dos arquivos sonoros e que usos lle podemos dar dentro da música contemporánea. Podemos integrar grabacións, por exemplo, de cantareiras antigas, de fai 50 anos, nun entorno contemporáneo e dándolle un aire actual. Al llarg de la història, la utilització de les bandes quasi sempre ha estat pensada com a instruments de tradició o instruments de folklore. Les bandes van tindre una funció fonamental de ser, diguem, el YouTube dels pobles, no? Les bandes interpretaven a les places dels pobles allò que molta gent no podia anar a escoltar als teatres. Això també reivindica molt l'obra de Mario Cortizo en el sentit de que agafa tradició i agafa contemporaneitat i fa de la banda una eina de cultura contemporània. Dorothea Xubar é unha figura fundamental na música tradicional galega porque é unha etnomusicóloga que chegou a Galicia e estivo polas aldeas grabando cousas que se estaban perdendo, unha tradición que se estaban perdendo. As Marxes refírese a todo o que non se pode escribir na música, na notación occidental. É dicir, se hai pequenas inflexións de afinación, se hai variacións rítmicas, son cousas que non se poden reflexar nunha partitura. A muiñeira non se pode escribir en notación clásica occidental. Por iso é superimportante ter esos arquivos sonoros para ver como realmente esa xente interpretaba esa música. Escoitamos grabacións tanto de Rosa e de Adolfina Casás como das pandereteiras de Mens. Vemos que cantan a mesma canción, pero completamente diferente. As súas interpretacións son completamente diferentes. E iso é a música tradicional. A música tradicional oral está viva. Cada persoa canta diferente, cada persona faina dunha maneira. Pareceme un recoñecemento fundamental que as letras galegas se dediquen este ano ás cantareiras, porque é un legado inmaterial que temos aí e que temos que darlle valor. As protagonistas desta obra son elas, son estas grabacións, son estas mulleres, por eso para min é importante, dende o respeto, poñelas no centro da banda.